Quando chegámos ao teléfono, ben, bueno, o primeiro teléfono que se chegou foi ali a unha aldea que chama Gomesende, que era onde íamos chamar por teléfono, non se día por chamar, pero desde a miña casa a onde iba a chamar, había 4 ou 5 kilómetros para andar. Pero, bueno, ben, a chegada da televisión, a primeira televisión que chegou ao meu pueblo, teria 11 anos, os tiña. Así que é un señor, bueno, era case, bueno, máis rico non, que rico era, bueno, rico tiña, que tiña gardas, pero foi o primeiro que tuvo en San Martín onde vivo. Sí. Porque tiña unha filla en Madrid e mandoulle a televisión aos señores. Chamaba a casa de Villamarín. Sí, ali íbamos, ás veces, home, meu pai sabía voseo, eso era, o señor dicía, voseo, deixaba a porta aberta, e cando ás 5 da mañá marchaba, ver voseo, e o señor na cama, nós íbamos ver voseo, sí. A meu pai gustáballe moito.